Ose, coa fase 2, produciuse a volta voluntaria a clase dos alumnos de segundo de bacharelato e segundos ciclos de formación profesional. Ose, cúmprese un ano dende que o alcalde Francisco Fumegá continuara comando do goberno do Carballiño o balance para espazo común e de enganos, mentiras e pelotazos. Rivadavia celebrou a primeira feira completa da provincia de Ourense. Moi boa noite, comezamos os elunes nesta fase eh, número 2 e mm, o que estamos, como sempre, moi pendentes de como van esos datos eh, da pandemia o que nos permite ir avanzando de fase Pois ben, o número de casos activos de coronavirus en Galicia vai xou ata 854 Porén, o número de casos activos eh, na provincia de Ourense subiu en tres persoas e eh, a primeira suba dende hai moito tempo Na última actualización, o número de casos activos de coronavirus é de 854 en Galicia, 15 menos, pero deles 127 son da área de Ourense, 3 máis que onte. Do total de pacientes positivos, 11 permanecen na UCI, 60 en unidade de hospitalización e 783 pasan a enfermidade no seu domicilio. Polo de agora, en Galicia hai 9.740 persoas xa curadas, 24 máis que na xornada pasada. Desafortunadamente, resistrose tamén un falecemento nas últimas 24 horas. Hoxe vemos todo con algo máis de optimismo con esta entrada de Galicia na fase 2, que temos pois máis eh actividades que podemos eh, facer respetando os aforos e tamén máis liberdade de horarios. Desaparecen parte de esos horarios, a mayoría, pero respetando, os das personas de más de 70 años, de 10 a 12 de mañana y e de 7 de tarde a 8. A reuniones de amigos y e familiares podrán ser agora de hasta 15 personas. Os restaurantes se pueden servir, no interior, dos establecimientos, con 40% de aforo, ecos clientes acomodados en las mesas, a que no se permite o servicio en barra. Las normativas de las terrazas siguen igual. Os hoteles podrán también abrir a zonas comunes. ata un 30% do seu aforo. Permítese a apertura dos centros comerciais e a proibición da eh, utilización das zonas comuns nestes centros. Cines e teatros tamén poderán eh, dende hoxe volver a reanudar a súa actividade cun tercio de espectadores. As actividades culturais ou aire libre admiten un máximo de 400 asistentes e poderemos celebrar bodas. Poderemos tamén bañarnos nas piscinas, respetando igualmente a distancia social e con afán foro reducido. E unha das principais novidades que nos trae esta fase 2 é esa volta voluntaria dos alumnos de segundo de bacharelato e de segundos ciclos de formación profesional ás clases. Dende o inicio da pasada fase puderon comezar coas tarefas de desinfección e adaptación nos centros e así o comunicaron tanto os dous institutos do Carballiño como de Rivadavia que tiñan todo listo para recibir ose os alumnos. O Instituto Chamosola Más do Carballiño recibiu a 16 dos seus 20 alumnos de segundo de bacharelato que queren reforzar os contidos para preparar a ABAU a que se presentarán en suyo. Tamén asistiron dous alumnos de segundo ciclo de formación profesional para clases de recuperación. O director do instituto, José Manuel Vázquez, contento por ver de novo seus alumnos, explicounos como foi esta volta marcada polas novas normas de IXEN, pero centrada na importancia de dar ese pulo final aos estudantes. Fixemos un, un horario só de mañán, ahora mesmo só están en inglés, de 27 alumnos viñeron pues, 16 eh, xunta, pues, están no salón de actos como estuvo ahora mismo grabando a, a, a Badal que eh, por eso xuntamos a todos cando veñan as individuais de matemáticas ou de outras asignaturas pues, irán as aulas eh, adaptadas de cada curso e en ciclos de, eh, en ciclos viñeron a automoción dous eh, que son de catro que tiñan que vir E, bueno, o eh, comenzo foi, nada, os eh, rapaces entraron de un en un, están separados, e pouco máis que, que engadir en este aspecto, se es teñen o gel na en entrada, limpian as mans, limpian os pés, eh, as mans, con, con, ponen a mascarilla, todos traían a mascarilla, por certo, hoxe, todos traían mascarillas mascarilla, están agora mesmo todos con, masca con mascarilla, eh, pero teñen aquí mascarillas. Non? E iso é un pouco como comenzamos hoxe. E, bueno, pues, eh, esperemos que terminar estes 15 días con o segundo bachillato para despois, preparar evaluacións e demais de demais cursos e esperar a instruccións para o curso que ven a ver como comenzamos esa é un pouco a, a idea non podo decir nada como vamos a comenzar porque ahora mesmo ainda non hai nada nada eh, explícito por parte de, da consellería para están creo que están reunidos para poder ver como se comenza o curso non? Estivemos tamén no Instituto número 1 do Carballiño no que a afluencia de alumnos foi totalmente distinta. Só so vai acudir un só so alumno e será este mércores. O Instituto enviou as familias ao alumnado e publicou tamén na página web o calendario final e as medidas de protección e higiene que hai que desenvolver no centro. No Instituto tamén ten as sesións presenciais únicamente pola mañá para que así o personal de limpeza dispoña do tempo suficiente para desinfectar as instalacións e tamén para poder efectuar as probas de avaliación online e atender o resto do alumnado de outros niveis académicos. Polo de agora, só hai un alumno que se vai a acoller a estas clases presenciais. Almudena Mosquera la directora animó a los estudiantes a acudir al centro. cada día te hemos puesto eh, varias clases presenciales. en concreto, se empezábamos con, con, con materia de griego. Eh, materias que son o seto da, das probas da BAU, independentemente de todas as medidas que temos postas, como xa anunciamos o sábado pola mañán, telemáticas. E igualmente intentamos combinar e eh, respectar os eh, calendario de exámenes online que temos ubicados e eh, que é difícil eh, modificálos, dado que non se poden facer probas presenciais nin recuperacións no centro. O sábado anunciamos un calendario, un protocolo para garantir toda a seguridade en canto a apertura e en canto a chegada do alumnado. Temos as aulas preparadas. A día de hoxe, nesta semana, dos 53 alumnos que poderían ter o seto de repaso de materias como historia, matemáticas, todas as materias que, que temos, temos confirmadas, A, a, a asistencia dunha persona por ahora, que seria, estaría ubicada en Mércores, en Sobes este protocolo implica sobre todo a seguridade de que pode haber unha limpeza estricta despois desas, eh, desas clases que empezarían a xoito e media, cunha medida de toma, eh, tomamos a, a temperatura hidrogel limpeza e asegurar que o día seguinte todo este en perfecto estado para seguir Dende o primeiro momento, todo o profesorado do IES número 1 quere salientar que traballa co único fin de ofrecer ao alumnado a mellor atención tendo en conta sempre as dificultades propias desta situación e as individuais nas que se pode atopar cada alumno. O Concello do Carballiño lanza unha campaña de reactivación económica. Campaña para comercio e hostelería. De la Consellería de Comercio, que dirige Silvia Baranda, impulsase una campaña de apoyo o comercio, hostelería e profesionales locales. Infosiro, a empresa que colabora con Concello en la campaña de reactivación económica, encargóse de realizar o vídeo presentado a IDE Díaz, que amosa todas las potencialidades e invita a apostar por lo comercio y servicios locales para que O Carballiño viva. Ahora, vienen de instalar eh, cartéis informativos, unos Smupis das medidas de higiene. en comercios e hostalería están situados eh, en fronte da Praza Maior. Se consumimos no Carballiño, o Carballiño vive este olema da campaña de reactivación económica do concello que nesta ocasión lembra eh, pois as medidas de hixiene e separación para mercar e consumir de xeito seguro nos comercios e locais. Ose cúmprese un ano dende que Francisco Fumega gañara as eleccións e continuara gobernando o Carballiño. Espazo Común aproveita para facer un balance do que foi este primeiro ano de mandato e titula como un ano de enganos, mentiras e pelotazos. Din que máis de 30 millóns de euros vai a custar a veciñanza a hipoteca que deixarán para os vindeiros anos as políticas privatizadoras do alcalde Francisco Fumega. Comezou din co goberno máis caro da historia do Carballiño en canto soldos, que só hai iniciativas relacionadas coa organización de verbenas, privatización de servizos públicos e unha interminable ristra de enganos e mentiras, por exemplo, cos veciños de Arcos, pola non paralización dos recibos do liso cando así o afirmou, polo anuncio do convenio con Maside para ampliación de chan industrial que non existe, A perda do obradoiro de emprego, datas falsas, nos prazos de remate das obras da Alameda, cuantiosas subvencións para o fútbol cando os nenos pagan o desplazamento do seu peto, criterios de amiguismo para o reparto de mascarillas, incumprimento do acordo de remunicipalización da recadación, así como privatización do servizo do liso, do servizo da do fogar e do parque etnográfico. E tamén, dindo en despazo común, é unha nefasta xestión da situación actual de crise na que nos atopamos. Pídenlle ao goberno que se responsabilice das súas tarefas. Este último mes do COVID é moi claro como se xestionou unha cousa e outra. Espazo Común propuxo o Plan con Vida 20 que tivo que ser a opción aprobada en pleno para ter unha estrategia, digamos, de loita contra esta problemática. Espazo Común propuxo o plantexamento das 30.000 mascarillas que tamén foi aprobado en pleno. Espazo Común tuvo que chegar ás eh, as negociacións que xa tiñan eh, pechadas outros partidos para conseguir levar as axudas a, as afectados, as, as persoas afectadas, as empresas, a familias e demais, ata os 2 millóns de euros que dentro do principio decíamos que era a cifra idónea. Non? Por a contra, nese mesmo tempo, pois o tenente de alcalde responsable da área de promoción económica, emprego e industria, e o voceiro do goberno, incluso, presumen de haber celebrado 200 cumpleanos nas rúas eh, ben, non, non, non estamos na contra de eso, por suposto, pero creemos que eso debería ser un complemento a outras cousas que teria que facer o goberno. Non temos o goberno máis caro da historia do Carballiño con cinco persoas cobrando eh, salarios do horario público e atopámonos con unha resposta moi escasa e atopámonos con que eh, non se está a cumplir co que eh, un pouco como Carballiño precisa. Nos demandamos ao alcalde que deixe de ir con seu coche detrás do trator desinfectante para que o vexan, que foi outra das cousas eh, que fixo durante esta etapa do COVID, e que se dedique a xestionar, por favor, o Concello, que necesitamos máis que nunca, e que o que precisamos é un goberno eficiente e que dé resposta ás necesidades da ciudadanía. Podemos pide máis responsabilidade ao alcalde do Carballiño na xestión da crise económico-sanitaria. Din que, pese a que o alcalde anunciaba que se estaban estudando as bases das asudas, resulta que non hai nada tansible sobre a mesa. Din que o normal era que no último pleno, sabendo que se ian aprobar os orzamentos e a cantidade destinada a estas asudas, fose o grupo de goberno socialista que enlevase unha proposta de bases para consensuar. E as mesmas quedasen abertas a alegacións. Dende o Círculo de Podemos se eh, mantiñan un voto de confianza no goberno socialista, esperando que, despois de remitir as propostas de base, dende as distintas agrupacións, eh, tanto con representación municipal como sin ela, pois estivese xa preparado ese borrador a pasada semana, e din que non foi o caso. O grupo de Goberno Socialista vai con moito atraso no auxilio da súa veciñanza, arrastrando dingo concello a desesperación e impotencia. Tamén solicitan que despois de máis de 60 días de estado de alarma o concello quite xa medidas e protocolos de acompañamento para o sector da hostelaría e o comercio local. O Partido Popular critica que dende o pasado 12 de maio que se aprobou a ordenanza de Emerxencia social no pleno do Carballiño aínda non se publicase no boletín para proceder a súa entrada en vigor. Nin que o Goberno Municipal do Carballiño pretende superar todos os resistros de incompetencia na tramitación deste expediente que se fai imprescindible. Lembran que, non sen tempo, foi aprobada definitivamente a Ordenanza de Emerxencia Social no pleno do pasado 12 de maio. O pasado día 18 publicouse o orzamento que tamén se aprobou nese pleno. E pasado xa 13 días dende a aprobación da Ordenanza en pleno, ainda non foi enviada O Boletín Oficial da Provincia de Ourense ese acordo de aprobación deste expediente. Di que isto é a enésima deixa que segue demostrando que esta ordenanza pola razón que sexa non é de interese do goberno socialista, nin siquera é de interese da concelleira delegada na materia, Guadalupe Sobrado, que ten ademais soldo para elo, pois eh, nin é la mesma eh, tivo movido a súa tramitación dende que chegou o cargo. A ordenanza de Emerxencia social, dignos populares do Carballiño, faise imprescindible sempre, pero ainda máis no momento actual. Belén González, enfermeira do Centro de Saúde do Carballiño, ven de recibir o premio Ana López a mellor labor investigadora de enfermería. Belén González remató hoxe mesmo a especialidade en estes meses. Xa traballou no Centro de Saúde como a responsable do estudo de seroprevalencia do COVID-19 que realizou a xunta. E precisamente ese Centro de Saúde o do Carballiño segue sen cubrir o posto de sefatura dende a dimisión do seu xefe de servizo hai máis de dúas semanas. Antonio Padrón, médico e xefe de servizo do Centro de Saúde, dimitiu hai dúas semanas do seu posto e actualmente continua en funcións mentres non gase a sustituto. E xerenciado do Sergas de Ourense, que nomeará o novo xefe de servizo en base á proposta que remita o propio servizo do Carballiño. O Concello de Ribadavia celebrou o a primeira feira completa da provincia de Ourense e foi nunha nova eh, ubicación. Esta iba repartida entre a Alameda, onde se colocaron vendedores de plantas leguminosas e sementes, e a Rúa Veronza, onde se colocaron o resto dos postos de alimentación, textil, calzado, ferramenta e outros. É a única eh, ubicación que permitía colocar o 100% dos postos que participaban habitualmente na feira o tempo de manter ese distanciamento recomendado. Con este cambio, o Concello de Rivadavia pois, pues, garante así e que a feira quincenal poda eh, celebrarse eh, a pleno rendimento coa presencia de todos os postos. Os feirantes están satisfeitos con esta nova ubicación e valoran positivamente a afluencia de xente que agora deberá acostumarse a este cambio de sitio porque polo menos este concello pois eh, tomou a iniciativa de, de facer algo por nós e por traernos a todos. Tamén estou da hai que entender que neste pueblo hai sitio para facelo, non? E hai moitos sitios que pois a mellor non teñen a, a situación ou pois non sei as, as medidas de seguridade necesarias para pois para o evento. Nos estamos moi contentos, a ubicación é moi bonita, o que temos ganas é de que veña a xente, de que merque, porque claro, a xente ten medo, a xente maior, pois é a que máis compra nas feiras tamén, entonces, pero bueno, de momento estamos vendo bastante afluencia de xente, estamos contentos. Eh, aparte, ali cando facíamos no pueblo, pois é que xa estaban acostumbrados a xente a ir ali, estábamos xa nos acostumbrados a estar ali, entonces claro, é o primeiro día, e de momento non non sabemos como será, esperemos que sea ben. O sitio gusta, non se gusta nos moito, a verdade que sí. Houbo controis de accesos e as persoas que foron a feira o fixeron provistos de guantes e mascarillas. Tamén puido degustarse o pulpo en todo o seu esplendor tanto nas terrazas como no interior dos bares que xa estaban abertos. Ainda así, a maioría o levaba para casa. Estur días, sí, días se estás vendendo. A xente tiña gana de pulpo é, eh, bueno, menos mal. Esperemos que siga así. Bueno, tamén estamos a fin de mesa, tamén conta. Si, sí, pero hai menos xente, sí. Na hostalería agradeceuse tamén a afluencia da xente da feira, pero ainda así din que se nota moito a falta de clientes de outros municipios, provincias e comunidades. O cliente din ainda ten moitas precaucións en acudir á hostelería e pensan que será de xeito máis gradual. Xa te digo, nos abrimos hoxe, tampouco podemos valorar moito como supoño que a cousa irá pouquinho a pouco, recuperándose, pero lógicamente levará un proceso, claro, porque a xente ainda ten moito medo, eh... seguramente tamén influirá que virá algo de crisis, pois eu creo que vai ir despaciño. La Diputación impulsa o programa Montaña de Solidaridad de parafillos de familias afectadas por la crisis de COVID-19. La iniciativa tiene como objetivo financiar campamentos de verano en la estación de Manzaneda para que menores cuyas familias sufren los efectos económicos de la pandemia puedan disfrutar de vacaciones no meses de suyo e agosto. O programa Montaña de Solidaridad, que a Diputación de Urense realiza en colaboración con MEISA, a estación de inverno de Manzaneda, permitirá que CENNENOS realicen estancias de una semana disfrutando gratuitamente de las actividades deportivas de ocio natureza que ofrece la estación de Manzaneda. Os campamentos están dirixidos a niños pertencentes a familias beneficiarias das asudas do programa Comercio da Deputación para Persoas Vulnerables por esta crise. As familias beneficiarias do bono de alugueiro social terán garantido o custo da súa vivenda ata finais de ano. O Diario Oficial de Galicia publicou unha resolución pola que se estipula que os perceptores do bono de alugueiro social non teñan que aboar nada pola renda da súa vivenda durante o que queda deste ano. Esta medida de carácter extraordinario aplicouse por primeira vez en abril e mantivose tamén no mes de maio, pero tendo en conta os efectos negativos que terá a crise do coronavirus sobre este colectivo mesmo despois de que levante o estado de alarma decidiuse protelongala ata decembro. José Hipólito Rodríguez Presas, exalcalde de San Cristóbal de Cea, faleceu este sábado aos 91 anos de idade. Nacerá en Santros no ano 1929 e foi alcalde de San Cristóbo de Cea dende o 4 de maio de 1960 ata o 19 de agosto de 1991. Finou este sábado na súa casa de Cea. O Concello emitiu un comunicado no que ofrece o pésame aos familiares e amigos e salientan a importante pegada que deixou no Concello con obras e servizos de máis de 30 anos exercendo como a máxima autoridade municipal. O Concello de Cea decretou tres días de loito oficial na súa honra. A Coral Polifónica do Carballiño, o Grupo Terras do Arenteiro e os tres galleguiños ofrecen un concerto virtual. Consideran que un colectivo cultural sempre ten que ter sensibilidade coas inquietudes da sociedade que nos rodea poderemos así con este concerto virtual que xa está dispoñible na rede social Facebook da Coral desfrutar dende o salón da casa de boa música. A Coral Polifónica do Carballiño quere animar os veciños nesta difícil situación ofrecendo o que mellor saben facer, cantar, neste concerto que inclúe a colaboración de outros grupos musicais, Terras do Arenteiro e Os tres Galleguiños. 25 de Maio e o Día de África. O Día de África é unha conmemoración anual da Fundación o 25 de maio de 1963 da Organización para a Unidade Africana, actualmente coñecida como Unión Africana. Foi decretado co obxectivo de dar a coñecer as necesidades que siguen enfrontando todos os países do continente africano. Aña suben as temperaturas no Carballiño, ata os 31 graos as máximas e 12 as mínimas. Ceos completamente solleiros e despesados. En Rivadavia están a subir tamén as temperaturas 32 de máxima e 12 de mínima. Ceos solleiros e despesados igualmente. Isto foi todo por hoxe. Agora, despois deste informativo, xe ofrecemos unha reportase da fábrica de papel de Lousado en homenaxe a José Hipólito Rodríguez Presas, recentemente falecido. Se queren ter máis información, poden achegarse a nosa página web www.badalnovas.com ou tamén na nosa página de Facebook. Que pasen unha moi boa noite.